Esta subvención, xunto coa achega municipal, suporá unha inxección de 300.000 euros para dinamizar o tecido comercial de Boiro. O proxecto estrela será a reforma integral da Praza de Abastos e a súa integración na Rúa Peonil, unha das principais arterias comerciais urbanas. O mercado de Abastos ten un potencial brutal pola situación xeográfica que ten, onde está situado, polos servicios que ten acceso directamente ao parking da Plaza de Galicia con 2 plantas, un acceso xa desde o propio parking, está inmerso nunha rúa peonil donde se dan unhas sinerxias moi grandes co comercio, que queremos poñelo en valor e facer unha reforma integral e darlle un valor añadido, non? Como actuacións complementarias, procederase a instalación de puntos wifi e unha estación de recarga de vehículos eléctricos, así como a promoción de cursos de formación en marketing digital para os comerciantes. Pretendemos tamén actuar no ámbito do tecido comercial, non? Facelo por unha parte incidindo na formación dos comerciantes, de maneira que os formemos no ámbito do marketing digital. Entendemos que é unha formación hoxe moi necesaria e aparte diso tamén axudarlles, formalos a cadar un posicionamento SEO que lles permita tamén ter visibilidade a través das redes sociais, a través da página web, etc. Este proxecto transversal contempla tamén melloras en materia medioambiental, como a achega de bolsas e envases ecolóxicos para os comercios e locais hostaleiros, así como a instalación dunha máquina para a recollida e reciclaxe de todo tipo de envases. Instalación para o público dunha máquina reciclable na que instalándolle introducindo, digamos, diferentes envases ou latas, entrega ao beneficiario uns bonos culturais ou bonos comerciais. Todas as actuacións desenvolveránse ao longo deste ano e están cofinanciadas polo Concello e o Ministerio de Industria, Comercio e Turismo a través dos fondos Next Generation da Unión Europea.